Eles están a piques de tomar unha das decisións máis difíciles e o campus Terra da Universidade de Santiago de Compostela quere axudalos cunha nova edición do campus de verán Xuvenciencia. Estamos a participar todos os centros que hai neste campus e tamén outros colaboradores da USC que veñen de centros do campus de Santiago. Entón, o que facemos son unha serie de obradoiros e proxectos en todos os ámbitos científicos, técnicos, incluso de ciencias sociais e humanidades. Unha actividade coa que colaboran a Deputación e o Concello de Lugo e que atrae á cidade mozos e mozas de toda España e incluso de Portugal. É un programa multidisciplinar, é un programa interesantísimo porque pon en escaparate pois todas as prestacións que ten o noso campus universitario e que axudará aos próximos estudiantes universitarios a facer unha escolla millor do seu futuro, non? De mozos e mozas da cidade e de fora dela que veñen a desfrutar da ciencia, que moitas veces sempre se ve a ciencia como algo moi difícil, moi aburrido, moi complicado, e non é así. A ciencia, no fondo, é parte da nosa vida. Unha das conferencias será impartida os xoves por un docente da Fundación TIC da Deputación de Lugo que ensinará aos alumnos como elaborar vídeos para YouTube. Ademais, algún dos nosos profesionais fará un seguimento das actividades. Pero que van a aprender os alumnos? Espero aprender muchas cosas sobre ciencia y decidirme sobre qué carrera quiero estudiar. Aparte de pasármelo bien, según las optativas que fui cogiendo, pues sobre todo aprender, porque no sé, hay diferentes cosas que se pueden hacer y creo que son bastante entretenidas. O campus de verán celebra xa a súa sexta edición con preto de 100 actividades para mozos e mozas dos últimos anos de instituto e o seu éxito volve a estar asegurado. O que pretendemos é un pouco guiarlles cara a donde lles pode interesar pois despois cursar estudos universitarios e tamén que un pouco vexan a universidade dende dentro e que teñan ese primeiro contacto, esa primeira información de cara pois a ver o que pode ser pois o seu futuro. Me pareció una experiencia increíble y me apetecía conocer Lugo además. Unha semana para desfrutar da ciencia.